Ben, cada un que o faga como queira, pero xa imos poder pagar nalgúns establecementos co Bizum. A aplicación bancaria é a segunda con máis usuarios de España, superando os 30 millóns. A plataforma revolucionou as transferencias de cartos e agora vai competir con outros operadores de pago dentro duns días. Óscar López. Si, dende este mesmo luns teremos unha nova opción a hora de pagar, o Bizum, que deixa de ser exclusivo xa para os pagos entre amigos ou familiares ou os comercios digitais. A partir de agora poderemos chegar á nosa tenda de toda a vida e pagar mediante a carteira digital Bizum Pay. En algúns bancos estará esta opción incluída na propia aplicación, en outros teremos que instalar unha app independente. Con este movimento, a empresa española ponse a competir con xigantes do sector como Visa ou Mastercard e o xeito de empregalo será moi sinxelo. Simplemente teremos que achegar o móvil ao datáfono, un método similar ás tarxetas digitais, e esperar ao son do pago. Grazas a todo isto, Bizum vai poñerse agora na vanguarda do sector e, sobre todo, para os clientes vai ser un novo método sinxelo. En cambio, os comerciantes teñen algunhas dúbidas, non todos están seguros de poder chegar a luns preparados para aceptar o pago co Bizum. A frase fagoche un Bizum xa non a vamos a empregar só cos amigos. A partir do luns poderemos empregala tamén cos comerciantes. Nun principio, só será para os clientes do BBVA e CaixaBank, dende a app do propio banco, e os clientes do resto de entidades terán que esperar ao lanzamento da aplicación oficial Bizum Pay nunhas semanas. Unha novidade ben recibida polo sector. Facilita pois, o consumidor pagar de outra maneira, moi sinxela, que non lle supón un custo, para nós, tamén inmediato, son cartos na conta bancaria ao momento, parécenos ben. Iso sí, moitos terán que actualizar o TPV para poder recibir os Bizums. Os comerciantes teñen que adaptarse a unha serie de 3 ou 4 puntos, modificar o sistema NFC do seu TPV. O comercio tradicional temos que ter as mesmas armas para vender que as outros canales de distribución. O método é ben sinxelo. Abrimos a aplicación e achegamos o móvil ao TPV, o mesmo que cas tarxetas digitais. Iso sí, para o comerciante non será o mesmo. Algúns xa mostran a súa preocupación pola comisión. Por parte dos bancos aínda non temos toda a información sobre o que nos vai custar e, de feito, xa sabemos que vai ter máis comisión para nós, para os comercios, que cos pagos en tarxeta. Cando o Bizum entre particulares non ten ningún tipo de custe, entón todavía somos un pouco reacios a saber se o vamos a certamente implementar. Na rúa son moitos os que aínda non teñen claro o funcionamento desta nova ferramenta. Algúns son máis abertos e outros seguen apostando polo billete. Paréceme que cantas máis opcións haxa para todos a hora de pagar, pois benvido sexa. No tradicional, yo soy de la vieja usanza. A veces no alguna cena que outra, pero é moi raro. Vai seguir co método tradicional. É o método tradicional. Así que xa o saben, o luns poderán elixir entre efectivo, tarxeta ou Bizum.